Podemos empezar? Sí, cando vos se desexe. Boas tardes a todos. Vamos a comenzar este pleno ordinario. E antes de nada quixera dar as gracias aos traidores da DIPO por ese traballo feito para permitir este pleno, que se permita este pleno. Tamén quero mandar un abrazo desde aquí moi forte aos enfermos do coronavirus destes momentos, que creo que son poucos, pero sí temos algún. E a continuación paso a palabra á señora secretaria. Señora secretaria, temos a palabra. Boas tardes. Como sempre, debo preguntarvos se vos atopades todos en territorio nacional. Non vexo a Miguel ahora. Vale, grazas. Pasamos entonces ao punto primeiro, que é a aprobación da acta anterior. Votos a favor da acta anterior? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 10 votos a favor e unha abstención, que é de BNG. Pasamos ao punto seguinte, que é dar conta da liquidación do ano 2020. Paso a palabra a conselleira Begoña. Begoña, tes a palabra. Boas tardes a todos. Recentemente vimos de aprobar a liquidación orzamentaria cun remanente de tesourería de 1.338.810,18 euros. É un remanente de crédito de 980.252,13 euros. Pese a que o Consello de Ministros acordou o 6 de outubro do 2020 suspender as regras fiscais de estabilidade orzamentaria e da regra de gasto para os exercicios 2020 e 2021, cabe sinalar que este Concello actuou con prudencia e responsabilidade na xestión financiera, polo que cumprimos tanto o obxectivo de estabilidade orzamentaria como a regra de gasto. Gustaríame explicar a importancia de cumprir ambas as dúas regras fiscais. Cumprir coa estabilidade orzamentaria supón que o Concello ten solvencia, é dicir, capacidade de financiación. E cumprir coa regra de gasto supón non ter que formular un plan económico financiero. Todo isto tradúcese na posibilidade de empregar o remanente líquido do que dispoñemos en obras e actuacións que beneficien os nosos veciños e veciñas. Gracias, Begoña. Algo que dicir? Unha pregunta? Santiago, tes un momento. Santiago? Non te escuita. Ahora sí, ¿no? Ahora sí. Buenas tardes a todos. Bueno, bien, estuvimos mirando las cuentas que habéis presentado, el informe de estabilidad de la secretaria. La única pregunta que cabe formular ahora mismo, por lo menos por nuestra parte, es por qué no se ha convocado la Comisión de Cuentas y habernos mirado de una manera más pormenorizada todo este tema. Iago, queres intervenir? Iago? Te palabra. Sí, boa tarde a todos. En primeiro lugar, mandar un abrazo e moito apoio aos enfermos da COVID e dar as grazas aos traballadores da Deputación por este gran traballo que están a realizar nos plenos telemáticos. E nada, simplemente por unha parte, pois preguntar o que se está a comentar, por que non se fai a comisión de contas correspondente. Non sabemos se é polo caso que estamos a vivir, pola pandemia, e despois, nada máis, simplemente animar a que esos remanentes se adiquen a obras e servicios porque son moi necesarios e moi demandados polos veciños. Gracias. Begoña, tes a palabra. Bueno, eu creo que estes remanentes xa se están empregando no beneficio dos veciños e veciñas. A día de hoxe, coa modificación de crédito que traemos a este pleno, por urxencia, levamos empregados con esta e as pasadas, levamos empregados 611.177,78 euros de remanente, que vai a repercutir na mellora dos servicios e, por tanto, na calidade de vida dos veciños e veciñas.
Eu creo que, non sei, Mónica, que me corrija a señora secretaria, pero non había comisión para a liquidación do presupuesto, non había ninguna comisión convocada, non? No, a Comisión Especial de Contas eh, convócase para dictaminar a conta xeral. claro, que a comisión está confundidas unha cousa é a liquidación do presupuesto e outra cousa é a conta xeral. Hai unha comisión que incluso creo que é obligatoria, pero é para a conta xeral, non é para a liquidación de presupuestos. Se permite dar conta. Pasamos ao punto siguiente, que é asuntos de urxencia. Algún asunto de urxencia? Vamos a presentar entonces nós unha moción de urxencia que é unha modificación de crédito por valor de 62.000 euros. Explico un pouco para aquí. Esta entrou hoxe no Concello porque non tivemos o proxecto hasta hoxe, a memoria. E é para facer o alumbrado, digamos, para cambiar o transformador e cambiar a línea de alta que vai para o polígono industrial. Sabéis que se vai facer esa calle, sabéis que se vai montar en as empresas, incluso creo que se vai montar outra empresa máis, que estes días están aí en tratos para montar outra empresa máis estes días. Entón temos que cambiar o transformador e esa línea de alta que pasa por aí. E é, tengo o Concello asumir o caso, e é unha costa 62.000 euros a parte do Concello. Se é unha pregunta, Santiago. Non te soy, Santiago. Non ten voz, Santiago. Ahora sí, ¿no? Ahora sí, ahora sí. Digo que, bueno, nos lo acabáis de pasar ahora mismo un minuto antes de empezar el pleno y no podemos decir si... Vamos, parece muy lógico, tal como lo acabas de explicar, que hay que cambiar los cuadros de luz, pero no podemos evaluar si es mucho dinero, si es poco dinero, si... 62.000 euros. 62.000 euros. Vale, vale, está bien. No. Iago, queres apuntarlo? Ben, nos agradecemos que se enviara antes do pleno. É fundamental o polígono e as empresas que se van a poñer, neste caso, se son máis de unha, todas as actuacións que estén encaminadas para que esas empresas traballen e funcionen correctamente, pois nos imos estar sempre a favor. Entonces, pasamos a votación, votos a favor? Alcalde, a votación de urxencia. Perdón, votación de urxencia antes. Votamos de urxencia, votos a favor de urxencia? Alguén quere apuntar algo máis, algún portavoz, alguén? Perdón, unanimidade, verdad? Sí. A urxencia. Sí, sí. Votos a favor da moción entonces? Votamos a moción agora? Votos a favor da moción? Mira, sí. 11. Pasamos ao punto siguiente que é resolución de decretos da alcaldía. Algo que preguntar, algo que decir? Sobre o decreto da alcaldía? Nada. Moción dos grupos políticos. Presenta unha moción o BNG. Iago, tes a palabra, Iago? Tes 6 minutos. O que sí, non sei se tiñan a moción de urxencia o PP. Penso que nos pasamos do punto... Non, o PP ten unha moción que non é unha moción. Considero que é un ruego. Ah, perfecto. Moi ben. Perfecto. Pois ben, presentamos unha moción sobre o futuro do sector financeiro en Galiza. Na exposición de motivos podemos decir o seguinte: o proceso de concentración e centralización bancaria que conlevou a perda progresiva de entidades como Caixa Galicia, Banco Pastor ou Banco Gallego tivo efectos moi negativos para Galiza en forma de destrucción de emprego, exclusión de amplos sectores da poboación do acceso de servicios financeiros básicos e acentuación das dificultades de acceso ao crédito para o financiamento da nosa economía. Segundo datos do propio Banco de España, Galiza está na cola do Estado español na ratio entre os aforros depositados nos bancos e o crédito concedido. É dicir, unha parte importante do aforro dos galegos e das galegas, en vez de ser reinvestido no noso país, drénase fora para contribuir ao financiamento da economía doutros territorios. Esta situación, lonxe de corrixirse, vese agravada con novos procesos en curso, como o ERE no Banco Santander, que xa está provocando destrucción de emprego, reducción de número de oficinas polas súas duplicidades e marxinación, sobre todo no rural, e dificultades de acceso ao crédito para as pequenas e medianas empresas. O impacto social e económico deste proceso de concentración e centralización é múltiplo. Destrucción de postos de traballo e precarización do emprego. Menos oficinas e menos persoal trae consigo
unha maior carga de traballo para as empregadas e empregados, incerteza na mobilidade xeográfica e tamén unha maior presión sobre os traballadores e as traballadoras. Exclusión ou maior dificultade de acceso a sectores da cidadanía a servizos financeiros básicos, derivadas do peche de oficinas, cun impacto singular en concellos rurais. A migración aos servicios dixitais, agravando as consecuencias da fenda dixital cun impacto singular nas persoas maiores e o empeoramento da calidade do servizo, longas colas para entrar nas oficinas e innumerables dificultades para poder solucionar presencialmente as xestións. Un modelo de negocio afastado das necesidades da maioría social e das necesidades de financiamento da nosa economía productiva, orientado a dar servizo ás grandes empresas e corporacións antes que as PEMEs, autónomos e particulares, e a privilexiar a colocación de produtos cada vez máis complexos e de maior risco aos servizos vencellados á xestión dos depósitos de pequenos aforradores. Neste contexto, a oficina do Banco Santander da Pobra de San Xiao reduciu os seus horarios de apertura, provocando un grave prexuízo ás veciñas e veciños do noso concello, que se verán na obriga de facerse dependentes de outras persoas para facelo de xeito dixital, se dispoñen dese recurso. Polo exposto, o BNG de Láncara somete a consideración do Pleno o seguinte acordo: instar a Xunta de Galiza a desenvolver no seu ámbito de competencia as actuacións necesarias para evitar a deslocalización de servizos e a perda de postos de traballo no sector da banca de Galiza. Instar o Goberno Central a impulsar no exercicio das súas competencias unha regulación do sector bancario que evite os perigos da concentración e centralización, atenda as necesidades de financiamento da economía productiva e asegure o acceso da cidadanía aos servicios financeiros básicos. E, finalmente, trasladar este acordo á dirección do Banco Santander para que reconsidere a súa decisión e manteña o servizo á súa clientela. Santiago, 6 minutos. Bueno, a mí me gusta la exposición de motivos que ha hecho Yago, más allá de que podamos pues converger en alguna idea o discrepar en otras, lo que sí se ve es que pone el acento en el tema que estamos viviendo, no solo en Galicia, yo creo que es del mundo rural en general y de toda España, ¿no? Lo que se llama desde hace tiempo eso de la España vaciada y el descenso demográfico, ¿no? Al final, pues todo eso se traduce en una pérdida de servicios y lo sufrimos los que vivimos en el rural, sobre todo las personas mayores. En el tema en concreto de la banca, bueno, la banca está sufriendo un cambio total, un cambio de mercado y se traduce efectivamente en una pérdida de servicios para los ciudadanos, especialmente para las personas mayores. Yo el otro día hablaba con una persona joven y decía que no recordaba cuándo había ido por última vez a la oficina bancaria, que todos los trámites los hacía pues por internet o incluso por el móvil. Pero tiene toda la razón, en este caso Yago, cuando dice que las personas mayores no se manejan tan bien. Entonces, bueno, nosotros lo vemos bien, vamos a votar a favor, pone el punto en la llaga en una cosa que es la pérdida de servicios en el rural y que todos debemos remar en ese sentido para que no se pierdan muchos más servicios. Pablo, 6 minutos. Pablo. Bueno, hola, boas tardes a todos e a todas. Súmome a esa petición que se fixo do primeiro momento no pleno de recordar aqueles que están atravesando o COVID, están atravesando pues, unha situación complicada, xa non só que non padece, sino que tamén está a sufrir os sectores que sufren, como xa dixen no anterior pleno. En relación a esta moción, pois evidentemente non podemos estar máis de acordo con ela. Como decíamos, a veces pois, non compartimos determinados plantexamentos, pero cando as cousas están ben plantexadas, creo que non hai ningún problema en decilo e plantexalo a quen sea donde sea, non? Entón, eu creo que esta moción é unha moción que está ben planteada
pero sí que é certo que ao mellor, bueno, pois eu, tanto no que é a propia exposición de motivos como no propio acordo, creo que hai que ter en conta varias cuestións para que non se nos escapen, non? Ao final, a banca, ou como tal, sobre todo nos concellos pequenos, como pode ser Láncara, non deixa de ser un servicio, inda que é privado, que ten unha certa vocación pública, non? E o debate, basicamente, é precisamente eso, que estamos entrando nunha fase de absoluto recorte dos servicios públicos esenciais no rural, que se pon de manifesto, neste caso, tamén na banca, como é o caso do Banco Santander, nesta situación da oficina. Entón, claro, a análise incluso podría facerse extensible a outra serie de servicios, se ten falado aquí, como pode ser o pediatra, como pode ser cuestións que afectan seriamente e van en detrimento de poder fixar poboación e de seguir avanzando neste sentido. E o problema xa non é tanto que pechen as oficinas, sino que no momento no que se rescataron os bancos, pois a día de hoxe tal vez estemos pagando esas consecuencias. Unha vez que non son de mirar para atrás, pero, dende logo, todo este tipo de recortes son moi nocivos. Son moi nocivos para a xente que, desgraciadamente, estamos ante unha poboación moi envellecida e que sí que ten a sana costume, de acudir á súa sucursal, á súa oficina bancaria. Pasou con Correos, non fai moito. Vemos que, ao final, os horarios son reducidísimos, unhas franxas moi limitadas, uns días moi limitados, teño que ir a Sarria. Se a tendencia é pechar todo, ao final vamos quedar sin nada. Entón, todo o que se reivindicar un pouco todas estas circunstancias, eu considero como algo positivo. Eso sí, moito me temo que, como non pedimos aval cando se fixo o rescate aos bancos, agora dificilmente vamos a poder reclamarlle os intereses de haber feito as cousas mal, máis no meu punto de vista. Dito isto, nos sumamos a esta moción e pouco máis que añadir. Iago? Perdón, Iago. Iago? Simplemente quero dar as gracias aos demais portavoces, tanto a Santiago como a Pablo pola súa exposición, por ter en conta ter receptividade coa moción que presentamos, simplemente intentar que estes servicios que son fundamentais para todos, pois entre todos podamos conseguir que se queden, que se melloren, e que haxa para estes temas fundamentais haxa unha sintonía que permita chegar a acordos desta maneira. Santiago? Nada más que decir. Yo pienso que todo lo que sea mirar por el pueblo y por los servicios del pueblo, ahora que está el gobierno socialista, puede echar una mano con Correos, que se le ha olvidado a Pablo decirlo, esas oficinas. Únicamente, efectivamente habrá cosas que se habrán hecho bien, cosas que se pudieran haber hecho mejor, pero precisamente el Banco Santander no obtuvo ningún rescate. Pero bueno, eso no quita para que intentemos, que haya más servicios y que no se cierren más. Nada más, ¿no? Yo creo que está todo dicho. Pablo, ¿quieres intervenir otra vez o...? No sé. Ahora, sí. No, digo, sí, unha aclaración. Evidentemente, está un goberno socialista ahora, pero quen produce esa reducción é baixo un goberno do Partido Popular. O sea que... Pero non vamos a entrar nese debate de tenis, nese partido de tenis. O que é verdade, porque senón ao final engañamos a xente. O problema é que cando se recortan servicios, despois o problema está en recuperalos. Eses recortes prodúcense cando se producen, incluso se ten levado neste pleno por parte do goberno socialista algunha moción para defender xa non só o peche, sino garantizar os postos de traballo, a fluidez nas frecuencias, e todo iso que iba en detrimento. Todo ese recurso se produce baixo o goberno de Mariano Rajoy, eso está aí, pódese comprobar.
Así que, bueno, evidentemente temos que pelear, pero como se pelearon por manter o cuartel da Guardia Civil, que todos sabemos quen quería plantexar ou quen había feito os análisis, tiñan perfectamente analizado, pois incluso chegar a recortar o telo en cuestión, pois se chegou mantendo, que pasa que algunhas cousas que xa se recortaron baixo gobernos do PP, ahora é moi difícil recuperarlas, claro que sí, pero bueno, así é. Bueno, que presentou a moción foi Iago, por tanto, Iago, cerras tu turno se queres dicir algo máis. Iago, que se tú... Simplemente redundar no que comentei antes. Eu penso que é un tema suficientemente importante para todos como para apoiar, sumarse e traballar. O que está na nosa man, o que nós podemos facer dentro das nosas posibilidades e intentar que non se perdan as cousas, e neso é no que temos que traballar. Vale, gracias, Iago. ¿Votos a favor? ¿Votos a favor? Queda aprobado por unanimidad. Pasamos ao punto siguiente, que son ruegos. Hai un ruego tamén de Benegal. Iago, tes a palabra. Tes 6 minutos, Iago. Moitas gracias. Ben, o rogo que presentámoslo como moción, pero, bueno, a nós o que nos importa, que nos interesa e que se teña en conta. É sobre a creación dun plan de promoción do comercio en Láncara. A exposición de motivos é a seguinte. A pandemia da COVID-19 supuxo un punto de inflexión tanto no aspecto sanitario como no comercial. As medidas tomadas no ámbito sanitario para o control da pandemia tiveron un impacto directo na nosa economía. Sectores completamente pechados durante meses, actividades que tiveron que redimensionarse e unha longa lista de cambios que afectaron a unha economía que está totalmente interrelacionada. Falamos da hostelería como a cabeza visible deste problema, pero non deixa de ser a punta do iceberg. O sector agrogandeiro suministra unha gran cantidade de produtos á hostelería e da mañá á noite quedouse sin esa saída para os seus produtos. Por outra banda, o medo, as restriccións de aforos e de mobilidade empuxaron a que hábitos de consumo foran mudando. As compras a través de internet, a grandes plataformas de distribución aumentaron considerablemente, sendo o comercio local o máis afectado desta nova situación. Estáse dando unha situación de cambio de paradigma na economía e as perspectivas para os produtores e comerciantes do rural non é nada optimista. Dende as administracións estánse a dar axudas directas a sectores afectados, pero non a todos. É o momento de, a parte de inxectar cartos directamente aos sectores, se traballe na promoción e posta en valor do comercio local. Dende o BNG de Láncara, entendemos que o Concello debe poñer en marcha unha campaña de promoción que sirva tanto para dar a coñecer entre os veciños as actividades que se desenvolven, como para proxectar unha imaxe comercial fora do noso concello. Unha campaña co lema "Feito en Láncara", utilizando medios de promoción como poden ser o uso de bolsas serigrafiadas nos locais comerciais do concello, a publicidade en medios ou o desenrolo dun traballo de visibilización a través das redes sociais dos nosos produtos e servizos. É fundamental aproveitar a oportunidade que nos brindan as novas tecnoloxías para trasladar a calidade, o saber facer e o bo traballo que desenvolven os nosos veciños e veciñas. Polo exposto, o BNG de Láncara somete a consideración do Pleno o seguinte acordo: a creación dun plan de promoción do comercio en Láncara, dotando de financiamento para poder levar a cabo medidas necesarias para a publicidade e visibilidade dos nosos sectores productivos, tanto dentro como fora do noso concello. Bueno, vamos a ver, isto é un ruego, como tal ruego non se debería debatir, o ruego non se debate, primero se toma nota, e punto máis. Sin embargo, bueno, visto que é un tema importante, vou che dar, Santiago, 2 minutos. E repito, no ruego non ten por que haber debate no ruego, pero bueno, vamos a ser un pouco sensibles e tes 2 minutos, Santiago. Bien, nos parece una buena iniciativa, es una iniciativa que no fue tan especificada, pero ya planteamos nosotros en el mismo sentido algo en el pleno de mayo del año pasado, ¿no? Todo lo que sea promocionar todos nuestros productos, tanto la hostelería
como el sector agroganadero, como el forestal, como el turismo en Láncara, es nuestra obligación. Yo en aquel pleno puse un ejemplo que es el Concello de Friol, que tiene una plataforma digital para visibilizar todos sus productos e incluso canalizar pues las compras, ¿no? Me parece una buena aportación por parte del bloque y nosotros nos sumamos a todo ello, y si están dispuestos desde el equipo de gobierno aportaremos alguna idea más en ese sentido. Nos parece una buena opción y todo lo que sea sumar para potenciar toda nuestra economía, pues evidentemente estamos a favor. Gracias, Santiago. Pablo. ¿Tienes la palabra, Pablo? Sí, a ver, evidentemente isto é interesante, pero a mí non me... E o grupo de goberno non nos sorprende absolutamente nada, porque isto de novidoso non ten, en relación ao pleno do pasado xoves, onde traíamos un plantexamento que era este, e o único que recibimos, non digo que fora un voto en contra, pero cando menos ningún dos grupos da oposición votou a favor. Cando, e ao mellor recoñezo o meu erro, non se explicou ben a xente isto. Para facer todo isto que se pretende, o Concello necesita habilitar partidas que non estaban previstas inicialmente, como consecuencia do COVID, evidentemente. Iso é o que se levaba ao outro pleno. No outro pleno, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular se abstiveron. Non sei se iso non é votar en contra, pero, dende logo, é non votar a favor. Entón, eu creo que isto é importante que a xente o saiba. Precisamente, no pasado pleno, levábamos varias partidas, unha delas premios ou axudas para promocionar o desenvolvemento local, outra para publicidade. E iso tiña unha suma de diñeiro superior a 30.000 euros, unha cantidade moi importante. Insisto, para que a xente entenda, ou se habilita o crédito, é dicir, os cartos, e se apoia eso, ou despois vir con calquera proposta, pois pode ser máis ou menos interesante, pero é un sinsentido. Eu creo que hai que ser un pouquiño coherentes. O que non podemos é, hai 8 días, 7 días, votar unha cousa, e virose aquí e propoñer algo que pode ser interesante, non digo que non, pero que ven sendo o mesmo que nos traíamos para outro. Entón, o primeiro é habilitar a partida económica. Así que, bueno, a min isto pareceme unha serie de política fácil, cousas veredes, non? Primeiro nos abstemos, ten que o equipo de goberno, pois neste caso, que a súa maioría, sacar adiante unha modificación de crédito que permite e habilita poder desenvolver isto, porque que nadie se equivoque, estamos para isto, pero evidentemente os cartos non se fabrican, non? Podémolos habilitar, entón isto costa cartos. Que é o momento de facelo? Sí, claro que é o momento de facelo, pero xa o fixemos o pasado xoves, entón xa chegan un pelín tarde, baixo o meu punto de vista. Creo que así queda perfectamente explicado, porque, bueno, alegan, pois, me sorprende tamén. O día decía Iago, pois que non se falaba ca oposición, que pois tampouco vexo que el convocara ou solicitaron a xunta de portavoces para facer isto, o sea que ao final, máis ou menos, vimos facendo todo o mismo, non? Entón, bueno, entramos nunha dinámica que respeto, evidentemente, que non digo que non, pero que, de verdade, penso que chegan un pouco tarde. E o fan dunha maneira, a parte de chegar tarde, tamén precipitada ao mesmo tempo. Isto non é que o diga eu, porque eu non sou ningún experto, pero estamos vendo que, ademais das axudas que se teñen que dar de maneira directa, que, sinceramente, penso que para eso hai unha administración que ten plenas competencias outorgadas polo Estatuto da Autonomía. Nós estamos para outras cousas, non? Estamos para outras cousas como Concello, estuvemos á altura hai un ano, e creo que vamos a estar agora porque xa habilitamos esa partida, e eso estou completamente convencido. Pero o outro día, decía Iago, e voulle dar a razón nunha cousa, que evidentemente tiñamos unha guía que non se había publicado, unha guía turística de promoción, pero se non se publica non é porque nós non queramos publicarla, é porque eu penso que nun período tan incerto como a este, no que ainda o Comité Clínico se reúne o pasado sábado, aí a reunión
intercomunidades autónomas, non saben se van a ampliar ou restringir os horarios, os aforos, non sabemos se os veciños do Concello do Corgo van a poder vir a consumir a Láncara ou a Sarria, que hai hasta 3 días que estaba nunha situación complicada. Pois, bueno, eu creo que, sinceramente, non é o momento. A situación que estamos vivindo agora é peor que hai un ano, baixo o meu punto de vista, pero distinta. Entón, eu creo que o que aconsellan a xente que sabe desto, insisto, non son, xa o digo claramente, nin este goberno, é que todo eso que temos planificado, todo eso que está planificado e consignado económicamente desde o pasado xoves, se poña en marcha cando as restriccións afloxen, cando eu poda ir a cenar a un local, cando eu poda non estar tan... cando eu poda estar a gusto. Entón, esas medidas están pensadas para iso. E por eso creo que, neste momento non sei se exactamente agora, a día de hoxe, é o correcto. E eso sabe en todos os sitios. Entón, insisto, pareceme moi ben esta iniciativa. Creo que tampouco se trata porque propón aí unha campaña determinada feito en Láncara, que sí, que está moi ben, se non digo que non, pero eu de verdade o que lamento é que hoxe veñan con isto, que pode ser innovador, que pode ser creativo, que non hai que negar a realidade, pero que ao final é algo que xa iba embebido nesas propostas que traíamos outro día. E non só iban bebido nesas propostas, sino que esas propostas levaban a xeneración do crédito necesario para poder abordarlas. Acusaron, a min non, librei desta volta, pero acusaron ao alcalde de gastar publicidade, de facerse autobombo, pero vostedes como pensan que se fai unha campaña de promoción de produtos do Concello de Láncara? É que, de verdade, se pensan que o Facebook, o Twitter e todas estas cousas, non. Cada cousa é o que é, non? E falábamos vostedes, o dicía o porceiro do Partido Popular, que precisamente, pois, en relación ás oficinas bancarias, a xente maior sigue vendo a Televisión de Galicia, lendo Progreso. Eso, pois, ten un coste, porque esas empresas tamén teñen que vivir. E non é facer autobombo. Non é facer autobombo. É poñer riba da mesa pois un plantexamento que ten o seu coste, igual que calquera outro servicio. E iso, precisamente, é o que se planteou hai 8 días e vostedes non votaron a favor. Así que chega tarde e tal vez é un pouco precipitada esta medida, sobre todo co que está dicindo a Xunta de Galicia, que mesmo que ten as competencias sanitarias, e non recomenda nin aglomeracións destas situacións. Creo que isto tense que aliviar un pouco e a partir de aí está o concello, porque outro día consignamos, repito, esa cantidad. Nada máis. Iago, tens a palabra. Iago. Ben, a verdade é que eu veño de asistir a unha ceremonia da confusión que tampouco me chama a atención porque xa o vivimos en varias ocasións. En primeiro lugar, se recoñece que non se explicou ben o do outro día e despois o outro día falouse de transparencia. Recoñécese de que outro día se daban os cartos para publicidade e outro día dícese que os cartos de publicidade son para a Feira da Ternera. Despois fálase de que outro día era o día de aprobar as modificacións de crédito e hoxe traise unha modificación de crédito. E a verdade que o que máis me sorprende de todo é que, se non recordo mal, creo que Pablo tivo certa relación cando na Deputación cas TIC e acabe de facer un alegato tan analóxico como que o Facebook e as redes sociais non funcionan para nada. Eso a min é o que me dá o que me chama máis atención. E despois, cando falamos do autobombo, non falamos das publicidade que se fai da Feira da Tenreira todos estes anos ou temas máis locais. Eu, xa, sin querer entrar en polémicas, eu, autobombo ou publicidade, considerar eso unha foto do alcalde co señor Ábalos, pois non vexo en que pode redundar na publicidade das potencialidades de Láncara. Así a todo, agradecemos que dende o grupo de goberno se teña en consideración esta proposta. Emprazámolos a habilitar un espazo no que se pode traballar e se non considera que é a hora, cando considere que é o momento,
non estamos falando de aforos, estamos falando de traballar na guía, porque todo o tempo que se perde agora de publicidade, cando se poida consumir ou cando se pode volver aos locais, xa é tempo perdido. É importante inxectar cartos, sí, pero tamén é importante mostrar que se ten fe en Láncara e nas súas potencialidades. Santiago? Santiago, sí. Bueno, yo lo que me sorprende es este ejercicio de malabarismo que hace Pablo, de querernos embarullar todo con una modificación de crédito de ahora, con otra modificación de crédito de hace una semana, que si patatín, que si patatán. Lo que hicisteis la semana pasada, vamos a llamarlo claramente por su nombre, fue un engaño en toda regla. Vosotros presentasteis en la orden del Pleno unos premios y publicidad para esos premios. Preguntamos por esos premios y no respondisteis. Y cuando llegasteis aquí resulta que no eran premios, que eran ayudas. Y la publicidad para esos premios resulta que no era publicidad para esos premios, era publicidad, o no sabemos ni siquiera lo que es, porque no nos habéis pasado base ninguna, ni proyecto ninguno, ni idea de lo que vais a hacer, resulta que es para la ternera gallega. Y ahora, aprovechando todo eso, parece ser que el otro día te cogería entonces un poco desprevenido, pero no sé por qué, porque era lógico. La posición nuestra era muy lógica. Teníamos que abstenernos cuando se nos engaña deliberadamente. Se pide información y no nos la das. ¿Entendido? Que vengas ahora diciendo que esto es la moción del bloque, pues que viene fuera de tiempo. Oye, hace un año presentamos nosotros una idea similar y pusimos el ejemplo del concello de Friol. Lo tienes ahí, para eso están las actas. Si quieres, lo miras, pero no hagas demagogia del tema. Si queréis, apoyáis esto y si queréis, nos hacéis partícipes y os daremos alguna otra idea. Que no son todas las ideas son vuestras, ¿eh? Y nada más. Pablo? Sí, a ver, eu entendo que tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego pois neste momento teñan que justificar un pouco pois aquela abstención que sei que en algúns contextos non sentou nada ben ou non se entendeu, pero eu sigo dicindo que me sorprende, que dá má sensación que non se entende como funciona isto. Se un non habilita a partida suficiente, porque non está prevista, porque non tiña por que estar prevista, porque ningún concello tiña previsto esta situación, non se poden facer actuacións. Acusar o goberno de falta de transparencia, cando xa está publicado esa memoria, pois eu creo que moi poucos gobernos municipais fan ese exercicio de transparencia, sinceramente o digo. Dudo moito que o alcalde de Friol, que por certo é moi amigo do conselleiro de Medio Rural, o que tanto tran por Láncara, o mellor algún día hai que traer tamén o alcalde de Friol por Láncara, para que lle cantas 40 o conselleiro de Medio Rural, pois dudo moito que publique as memorias que justificativas desas modificacións de crédito. Eu creo que máis transparente co que se fixo outro día non hai nada máis. É curioso que pois hoxe incluso cuestionen, acaban de votar a favor por unanimidade dunha moción de urxencia e agora cuestionan de alguma maneira a urxencia desa moción. Bueno, pois evidentemente algo que redunda para o povo, mellor o que lle teñen que explicar a xente é porque o outro día xa estuveron e hoxe votaron a favor. Eso é ser coherente, señores da oposición. Hoxe votan a favor dunha modificación de crédito, outro día xa absteñen. Eu o que pido é sensatez e coherencia. E digo que podo estar de acordo con moitas das cousas que se falan aquí, ou que se falan aquí, ou que se poñen aquí arriba da mesa. E dixen unha cousa que, de verdade, o repito, eu non son responsable do que vostedes entenden, eu son responsable do que digo. E dixen que, ao mellor, outro día, cometí un error, non de cara a vostedes, porque vostedes entenderonme perfectamente, ao mellor a xente non me entendeu ben o que eu estaba dicindo, o que eu estaba explicando. E o que decía, oye, vostedes saben como a min, que a día de hoxe a guía está rematada. É unha cuestión de distribuíla, é unha cuestión de buscar o momento
axeitado para facelo. Saben perfectamente que se estuvo traballando na maior parte dos establecementos que quixeron formar parte desa guía. E creo que hasta se fixo pois, cunha certa publicidade e transparencia e tampouco houve ningún problema. Eu creo que iso é un exercicio de traballar polo Concello. Chega o coronavirus ou se acentúa a cuestión? Bueno, pois sí, eso produce que con mellor esa guía non teña estado. Entonces, cando a situación mellore, eu estou completamente convencido de que vai ser o momento de apretar de verdade e axudar os hostaleiros, os pequeno comercio e demais. E non son necesariamente con axudas directas que eu insisto, eu teño claro, máis aló de cuestións partidistas, que as ten que dar a administración, que as ten que dar. Incluso a Diputación tamén anunciou unha campaña bastante importante a que se van a poder adherir, evidentemente, os concellos de Láncara para impulsar a economía, non? Entonces, bueno, pois, ese é o escenario. Estamos de acordo, sí, pero insisto, isto é un brindis ao sol, isto xa está previsto desde fai tempo, non? Ahora, a democracia pois, ten uns mecanismos, esos mecanismos permiten pois, que se hai que deseñar as bases, as podamos deseñar, estando máis ou menos de acordo, iso é o que estamos facendo xa desde fai tempo, non? En previsión, bueno, pois, de que as condicións cambien e sexan, baixo o noso punto de vista, as máis adecuadas. De feito, algún hosteleiro nos dicía aí apenas uns días que para eles establecer o peche ás 9 da noite pois casi lles daba igual, non? Non ten moito sentido. Ou abren de todo ou non ten moito sentido. Entón, bueno, evidentemente isto tamén se ten falado co sector. Coinciden con mellor o momento non é o adecuado. Cando haxa que facer a inxección, que sea para impulsar realmente a economía do noso concello, porque ao mellor se nos anticipamos, pois non conseguimos o obxectivo. Iago, te respondo. Iago? Sí. É que se responde a ese exercicio de mezcla de conceptos, ideas, manifestacións. Eu vamos facer como que toda esa cantidade de cousas mezcladas que non teñen unhas que ver con outras, vamos a pasar por alto, porque a verdade que daría para 3 días de discusións bizantinas, polo menos. Eu que sí, volvo a redundar que sería moi importante que se tomara en serio a publicidade e a promoción dos produtos de Láncara, que se tomara moi en serio a promoción dos servicios que se dan, que se publicite tanto dentro como fora, que Láncara ten unha potencialidade tremenda, que a día de hoxe e con uns recursos se cadra máis limitados dos que facían falta antes, podes chegar a moita xente dunha maneira áxil, dunha maneira eficaz, utilizando estas ferramentas que están a disposición de todos a baixo custe. O único que fai falla é querer e poñer capacidade de traballo. Eu estou e estarei encantado, como estamos sempre, de apoiar e de aportar todo tipo de ideas e todo tipo de calquer tipo de traballo que axude os nosos comerciantes, os nosos produtores, os nosos hostaleiros e os nosos veciños. Aí sempre se atopará o bloque e sempre se buscarán as maneiras para poder chegar a ese fin. Gracias, Iago. Vamos pasar a outro punto, pero antes de pasar a outro punto, a outro luego, quixera aclarar unha cousa. Aquí falouse de transparencia. E queréis facer unha pregunta aos portavoces da oposición. Pediron alguna vez algún papel, alguna factura neste concello que non se lles entregar? Por favor, respóndanme a esa pregunta. Pediron alguna vez algún papel, algún expediente, alguna factura que non se lles entregar? Sí, respóndanme, por favor, respóndanme. Iago, xa claro. Facturas, pedinas, entregáronse. Información do outro día do pleno? Non. Claro. Santiago? Si me das a mí la palabra, hubiera dicho calcao lo que ha dicho Iago. Yo pedí información por correo electrónico y por registro.
A día de hoy todavía no la tengo. O sea... Mira, non sei se vai coller a cámara perfectamente bien. Aquí se pidieron o mes pasado, este mes se pidieron facturas de todo ano. Se pidieron o día 15 de marzo. E se entregaron o día 19 de marzo. E luego se entregou absolutamente toda a documentación. O pleno, toda a documentación do pleno estaba a disposición de ustedes, absolutamente toda. Esa é unha responsabilidade que ten, neste caso tamén ten a Secretaría, pero sei que estaba toda a disposición do pleno. Por tanto, falando de transparencia, cando se está entregando absolutamente, se entrega actas da Xunta de Goberno local, se entrega absolutamente todo, non se entrega actas da Xunta de Goberno local. Me está dicindo algo de cabeza, non se entrega actas da Xunta de Goberno local. Sí, ten a palabra, Iago. Volvo a repetir. Primeiro, estáse vendendo como un favor un dereito que é pedir facturas e que se entreguen en plazo. Dentro dos 5 días, nós pedimos información directamente ao alcalde sobre o pleno que se tratou o xoves pasado e non se deu ningún tipo de información. Que se entreguen as atas dos plenos e da Xunta de Goberno é un dereito dos concelleiros. Cando se pide información en detalle do que se leva para apoiar unha modificación de crédito de 150.000 euros, non se deu información. Eso que se enseña, esas follas de que se pone transparencia, é como apuntar a lista da compra. Un eslogan, pero sin sustancia. É increíble que me digan que non se entregou ninguna documentación do pleno. A verdade é, non sei, non vou entrar nesta discusión porque me dá yo rizo, a posición está para facer esas cosas, pero non é personal. Aquí entregouse todo o que pediron, sempre se entregou todo o que pediron. De hecho, creo que a señora secretaria pode confirmar que se entregou sempre todo o que se pediu, todo, absolutamente todo o que se pediu, todo. E falando do tema das subvencións, quixera apuntar uns cousas. Perdón, alcalde, ausentouse Miguel, o concelleiro do pleno. Non o vexo. Miguel. Ausentouse. Non, está. Perdón, vale. Falando do tema, xa creo que está moi explicado, explicou non ben Paulo todo o que se fixo co tema das subvencións. Eu vou dicir, quero apuntar só dúas cousas. Primeiro, me sinto moi orgulloso deste equipo de gobierno, porque fomos pioneros no tema das subvencións. Xa non da hora, fomos xa das outras subvencións que demos, foron pioneros. Falamos cos empresarios, dixo Mayer, bueno, outro pleno dixo aquí que eu non falaba cos empresarios, pero estou falando cos empresarios, un a un. Todavía non falei con todos, pero estou falando cos empresarios, un a un, hoxe falei con dous, mañá falei con máis, un a un. Falouse da revista, a revista, como dixo Pablo, está prácticamente rematada, pasa que non é o momento de entregada. Falouse porque non se sacaban as subvencións. Entonces, como vamos a sacar unhas subvencións para que a xente veña a comprar a Lancar, para incentivar o consumo en Lancar, cando temos o Concello do Lao, que é un noso cliente, un dos nosos clientes que a Corvo estuvo cerrado hasta ahora. Sarria estuvo a punto de estar cerrado. Lancar estuvo a punto de estar cerrado. Vos parece normal que saquemos unha campaña para comprar en Lancar e que non se cerre? Estou de acordo que fai moita falta, é moi necesario. Porque os empresarios están pasando mal os comerciantes. Pero sacar unha campaña para que a xente veña a comprar a Lancar e nos cerren, me parece, hai que ter moito cuidado con eso. Por tanto, mira, eu falei con empresarios, falamos ao equipo de goberno de sacar unha subvención directamente aos veciños, falamos de sacar unha subvención directamente ao comercio, falamos de facer unha gran campaña, estamos traballando nisso. Está casi todo rematado. Pero sacarase esa campaña cando chega o momento. Pero neste momento, cada un pode opinar o que quira, pero non estamos no momento. Non estamos no momento porque os bares non poden meter xente, os comercios teñen a limitación dos que teñen, dos clientes, e, por tanto, sacar unha campaña neste momento para que a xente veña a comprar a Lancar, cando tivemos o Concello do Lago cerrado, cando tivemos o Concello de Sarria a punto de cerrar, cando nós tivemos a punto de ser cerrados, me parece que non é normal. Eu podo dicir que a campaña está preparada, está todo preparado, faltan pequenos flecos, e cando chegue o momento se sacará. E canto antes podamos sacar, moito bien para todos. E pasamos ao punto seguinte. É un rego que trae o Partido Popular. Santiago, tes a palabra. Santiago. Sí, bueno, aunque nos lo has tratado como ruego, yo lo presenté como moción, sería moción de urgencia porque, bueno, entiendo que la presentamos después de que se convocara el pleno. Perdón, Santiago, mira, con reglamento na mão, señor que me corrija a señora secretaria, o que presentaste tú non é unha moción, é un ruego.
Eu non sou aquí o xurista que é a señora secretaria, pero eu entendo que co reglamento na mão, Vale. o que me sentaxe, Tú entiendes que era un ruego. a lei de régimen local me fixen eu. Tú entiendes que era un ruego y Es eres el alcalde y es el que haces la orden del día. Yo entiendo que era una moción y lo seguiré entendiendo, ¿no? Porque tanto me dirijo al Concello como a la Diputación y a la Xunta. Pero bueno, é o de menos. El tema es que se faga algo, ¿no? Voy a leerla un poquito, ¿no? Lo que nosotros pedíamos era el acondicionamiento das rutas alternativas para desviar o tráfico rodado cando se corte a circulación na Ponte de Valdriz. Para ello sería conveniente pedir a colaboración de outras administracións como a Xunta de Galicia ou a Deputación de Lugo. Con motivo das obras de ampliación e mellora da Ponte de Valdriz e máis a creación da senda peonil, a circulación nesa zona vai ser interrompida durante un tempo. Parece lóxico que se deban establecer rutas alternativas. Habería dúas opcións para esas rutas alternativas. Ou ben enlazar coa estrada de Muro ou ben a través do Concello do Corgo. Entonces temos as pistas que van de Neira, de Cabaleiros e de Bande ata Muro e as pistas que van desde Bande polo Camiño Real hacia o Corgo, a de Neira de Cabaleiros hacia Chousa e por último o camiño que rodea a urbanización de Valdriz ata Chousa. Todas estas posibles rutas son de titularidade municipal do Concello de Láncara e a él lle compete manterlas en boas condicións. O estado de alguna destas vías xa foi motivo de debate noutros plenos, tanto por el PP como por el Bloque. Pero a realidade é que todas estas requiren de actuacións de mellora urxente. Sería aconsellable dar traslado destas necesidades á Xunta e á Deputación para que colaboren no posible no seu pronto arranxo. Lo que está claro es que las obras de esa ponte van con retraso. Muy bien, pues hemos tenido más tiempo para establecer esas posibles rutas alternativas. Lo que sabíamos, y lo sabe el equipo de gobierno, es que esa ponte, tarde o temprano, se iba a cortar a Ponte de Valdriz. ¿Por dónde pretende el alcalde que desviemos o tráfico? Todas las pistas que he citado están en un estado, vamos a ser benévolos y decir que están un poco necesitadas de actuación. La única que está un pouquiño más regular es la que baixa desde o Couto Bande hacia Muro. Las otras están, bueno, pues para usar ese todoterreno que quiere comprar el alcalde. Lo único que pedimos es, oye, un arreglo urgente, sin más. Tenéis ahí un camioneto que se compró, no sabemos para qué, de bacheo, de riego, de alquitrán, podéis usarlo. O si no, oye, pues por lo menos un pouquiño de zahorra para que se pueda pasar con un mínimo de seguridad y de capacidad de tránsito, ¿no? Y nada más. Iago, tienes palabra. Ben, vanse facer unhas obras importantísimas, tal como dicía Santiago, van retrasadas, pero isto é o que hai que solucionar. Estas obras van crear molestias para os veciños, e son molestias que se van a trasladar no tempo. Por iso, consideramos que deben tomar parte as tres administracións ás que se fai referencia na moción, na medida do posible. É fundamental que se poñan de acordo para que estas molestias señan o menos posible e deste xeito poder non complicar máis a vida dos veciños e veciñas que teñen que utilizar a ponte todos os días. Pablo, tes a palabra. A ver, eu, de verdade, isto da ponte de Valdriz, que xa non é o debate dos itinerarios, porque outro día facíame gracia un veciño que me decía cando se vai a inaugurar tedes que poñer unha placa na ponte de Valdriz que poña esta é a obra do Escorial de Láncara, comezada fai 5 anos e ainda lle quedará algo por facer, non? É que aquí é bastante atrevido, non? O que se plantexa aquí. Primeiro, porque saben perfectamente que isto é algo no que o alcalde personalmente leva traballando desde fai tempo. E, ademais, saben que foi unha das cuestións que lle planteou o pasado día 15 de marzo a Conselleira de Infraestructuras. Pero que agora
veño o Partido Popular pedindo que sea a Xunta e a Diputación a que teña que contribuir a resolver un problema que é da Xunta, pois, oiga, creo que hai que ser un pouquiño de, volvo a decir, de coherencia. Se estamos de acordo, a min de verdad que isto me resulta cansino, falar deste tema, porque ao final o tempo me deu a razón. Estamos no ano 2021 e a Ponte, bueno, eu entendo que queiran sacarlle rédito electoral, pero daqui ao 23 ainda lle queda marxen, non van a chegar, non estiren o chicle porque vai dar para que vai dar. Ao final, a culpa é de todos, menos de quen ten que facer a obra é o promotor, que é a Xunta de Galicia. Aí estuvo parado, intentou botarse a culpa ao Concello, tal. O único que queda é xa, por oír de verdade sobre este tema, é verdade, reconozco que é o único que non oín, que o Partido Popular lle voto a culpa aos veciños de Valdriz por vivir en Valdriz. É o único que queda, xa é un auténtico despropósito. Fronte a esa castrada, teñen a diferencia, que é moito máis fácil que eso, e de verdade lle lo digo, de Pobra de Sanxao, Carracedo, que está rematada, xa desde fai 2 anos, pintada, tamén había que buscar os terreos, había que falar cos veciños, fixéronse moitas cousas, pero aí está. E esta parece que nos están castigando, un castigo que é injusto, especialmente prexudica os veciños de Valdriz. Pero lle pido, alcalde, que me deixe reproducir, lonxe de isto, pídolle que, por favor, me deixe un minuto, que de verdade, un minuto de gloria, lle lo pido, non para min, o teño que buscar para reproducir, que xa para min é o colmo dos colmos en relación con esta cuestión, unhas declaracións que fixo o señor Balseiro. Fai uns días, non? Vou nas poñer, é un minuto, non vou falar eu, entón pido que dice isto. Parlamento pola obra, interésame no Parlamento pola obra de a nova senda peonil e mellora de a Ponte de Valdriz no Concello de Láncara. Queremos saber en que situación se atopa este proxecto, que razóns motivaron a paralización temporal dos traballos e as previsións para concluir e poñer en servicio a nova infraestructura. E tamén pregunto sobre as xestións feitas polo goberno local, que no seu día dixo que colaboraría en agilizar a disposición dos terreos e permisos necesarios para executar con celeridade os traballos pendentes. Esta obra sofreu varias paralizacións, o que provoca inconvenientes nos usuarios da vía, dado que a ponte é o principal medio de acceso a unha urbanización próxima. E nese senso pedimos que se lle dé un novo impulso a esta infraestructura para que sexa unha realidade o antes posible. Unha vez concluída a nova senda, suporá un cambio moi positivo para a zona e un espacio de paseo que incorpora unha mellora sustancial no acceso á urbanización de Valdriz. De verdade, que alguén me pode explicar estas declaracións. Vaille preguntar, vais dirixir ao Parlamento Galego para preguntar en que situación está. Isto non é serio, De verdade que hai que ser un pouquiño serios. Eu non sei se é moi ben, porque a relación co delegado territorial non é fluida ou porque ten que xustificar ou porque esa obra sigue sin facer. Pero se o señor Balseiro non é capaz de preguntarlle ao señor delegado territorial da Xunta de Galicia neste momento por que eso se produce ou non sabe por que nos toman por idiotas. Nos están tomando por idiotas. A verdade o digo así. Así que o que teñen que facer, deixarse de tonterías e que reanuden eso dunha vez, que dixeron que iban a reanudar, porque eso é, de verdade, a obra do Escorial de Láncara. A obra do Escorial de Láncara. E ainda ben, o señor Balseiro, que vai dirixir unha pregunta ao Parlamento para preguntar por que se paraliza eso, xenerando dúbidas. Eu, de verdade, penso que nos están tomando pelo. E cheira mal, cheira mal. Eu, de verdade, que é unha cousa que me cheira mal, recoñece paralizacións, é un auténtico cachondeo, é un insulto para os veciños de Láncara. Isto ve calquera. Eu levo dicindo desde hai tempo. Eu digo de corazón, Me parece unha auténtica aberración. Botenlle a culpa a quen queira.
pero o promotor dunha obra é o responsable da súa execución. Sí ou sí. E o que están vostedes facendo é un auténtico despropósito, dito por todos, dende o primeiro ata o último, desde técnicos que saben como funciona isto ata vecinos. Entonces, vamos a ser serios dunha maldita vez, porque non sei se se ve desde aí, pero desta ponte de Valdriz xa se falaba hai 5 anos que empezou en 340.000, seguiu en 600, e seguirá eternizándose no tempo, porque aquí algo se fixo mal, que ninguén se equivoque. Algo que empeza en 340 acaba en 600.000, é que hai algo que falla. E cheira mal, volvo a repetilo, cheira moi mal, moi mal, moi mal. E despois, a nosa sorpresa é que se van á montaña cos diputados do Partido Popular a sacarse fotos, unha mágoa que non baixaran por Láncara para enseñarlles unha ponte que leva cortada 3, 4 meses, por aí, perigosa, porque además está mal sinalizada, é unha de verdade, unha auténtica aberración, e ainda nos veñen dando leccións aquí e pedíndonos que a Deputación lle dé unha alternativa. Por favor, se fora decente o Partido Popular en Láncara, non traía esta moción. Collía a Xunta de Galicia, e o señor delegado territorial, en vez de ter a pasear a Balseiro, traía detrás del as máquinas que no seu día nos quitou o Partido Popular para facer esas cousas. Iso é o que tiña que facer o Partido Popular. E, por certo, Chousa non é de Láncara. Moitas gracias. Santiago? Nós xa manifestamos o que tiñamos que manifestar, o noso interese é que... Perdón, Iago, antes Santiago, depois tú. Ah, Por remate Santiago, outra vez que eu depois... Perdón. Se oye, Santiago, ¿no? sí. Bueno, aquí se han dicho cosas que no esperaba menos por Pablo. Francamente, decir que el grupo parlamentario del Partido Popular de Láncara non é decente, se le podía caer la cara de vergüenza. Lo que no es decente es que quieras engañar a los vecinos lo que estás haciendo. Eso sí que no es decente. Es triste que engañes a los vecinos así. Es cierto que se empezó a hablar de Aponte hace 5 años. ¿Sabes cuándo se empezó a hablar de Aponte? En una comida que fuimos Balseiro y yo a hablar con el de la Casa Grande a ver si disponía los terrenos. Y el señor alcalde no se le ocurrió otra cosa que criticar con quién íbamos a comer. Como si tuviéramos que pedir permiso para ir a comer con quien nosotros queramos. Es muy triste que metas esa cizaña así, cuando lo que teníais era que alegraros de una obra de mellora de una ponte que data del siglo XIX y que va siendo hora de arreglar. Para esa ponte, efectivamente, ya fuimos y acompañamos al señor alcalde, Meilán y yo, a Santiago hace 5 años. Muy bien, es cierto, pero de aquella no se empezaron las obras, Pablo. No puedes engañar a la gente diciendo que se empezaron las obras de aquella. Las obras empezaron en otoño de 2019 y van con retraso, pero estamos hablando de 1 año y medio. Lo que es indecente, y repito, es que vengáis vosotros diciendo, dando ejemplo, pero si vosotros estuvisteis con una ponte caída en Armea y tardasteis 2 años en hacerla y poco menos se saltaba de un lado a otro, una ponte pequeña, y quedó por torcida, por cierto, y que vengáis ahora diciendo que esto va con retraso, es cierto, pero no lleva 5 años, lleva 1 año y medio. Eso no tiene nada que ver para que tú tengas, el señor alcalde tenga las pistas alternativas para desviar el tráfico una vez que se corte. Las pistas son todas de competencia municipal, son todas municipales. Las hemos pedido ya mucho antes de que se hablara de esta ponte. La pista que baja de Neira de Cabaleros al río, hacia Muro, la hemos pedido ya en el pleno, creo recordar, de 2015. La pista que va de Neira de Cabaleros, y no me vengas a dar lecciones de que si Chousa es del Corvo, a mí, que ando por todos los caminos y por todas las corredoiras, y te puedo decir dónde están todos los baches del concello. A mí no me fai falta un todoterreno, como dice el señor alcalde, que quiere comprar para ir por ahí. Me pones un mapa de todo el concello y te pinto
sin equivocarme, dónde están todos los baches. Todas las tajeas atoradas. Eso te lo digo yo. Y las tenéis todas en unas condiciones deplorables. Deplorables. Y ahora me dices que la Xunta, claro que sí, tiene que hacer esa obra. Y nosotros somos los primeros también, que yo vivo aquí, no como tú. No como tú, Yo paso por esa ponte todos los días 5 o 6 veces, Tú vives en Lugo. Tú solo vienes aquí, ni siquiera vienes a este pleno, que lo haces telemático. Oye, yo veo aquí los 11 concelleiros, estamos en Láncara. Tú no. Y me vienes a mí a decir ahora qué chousa es del Corgo. Pero tú, ¿dónde te piensas que vives, hombre? ¿Dónde te piensas que vivimos los demás? No, señor. Las pistas que tienen que habilitar el itinerario alternativo son del concello y ya las teníais que tener en condiciones, ya, mucho antes. Hay alguna de ellas que ya no pido por la urgencia y por la premura, oye, que se haga una actuación. Después me dices que la Xunta no colabora. La Xunta os da 200.000 euros del plan de cooperación con los concellos para destinarlos donde vosotros queráis. Si no los habéis destinado en estas pistas, es problema vuestro. A mayores, creo recordar, y si no el señor alcalde que me corrija, que vienen otros 70.000 euros del plan Marco, de plan dinero que destina la Xunta para camiños del concello. Si no los habéis destinado en esta zona, es problema vuestro, pero lo sufrimos nosotros. No tú, que vives en Lugo. Y para ir a tu pueblo sí que hay una buena carretera, sí señor. El domingo que vienes a comer aquí, tienes buena carretera. Los que trabajamos y vivimos aquí tenemos que sufrir todo esto. Y es cierto que la ponte va con mucho retraso, nadie lo niega. Pero de ahí a que ahora me digas que a mayores de hacer la ponte, la Xunta ten que facer todos los demás camiños, hombre, habéis tenido vosotros las máquinas de la Diputación estos días, ahí en Mourillón y en Río, en Vigo de Gallegos. Oye, pues también se podía haber pedido por aquí. Ya no digo nada, pero por lo menos una de esas pistas habrá que habilitar en condiciones. ¿O por dónde quieres que pasen los coches? ¿Por dónde quieres que vayan los vecinos? ¿Qué hago? E nada máis. Eu simplemente quero dicir o que dixen antes, que ojalá as pistas alternativas para os veciños e usuarios desas pistas estén o mellor posible, se pode botar unha man que se bote, se pode facer un traballo que se faga e nada, que se rematen as obras o antes posible e que se poida disfrutar desa obra que é tan necesaria para todos os veciños de Láncara. Pablo. Para acabar, cando un vai ao personal, querido Santiago, pois xa dice moito da personalidade de cada un, non? Desde logo vivirei en Lugo, pero son de Láncara. Ti vives en Láncara, pero eres de León. Así que un pouco máis que decir. Pasarás 5 veces por a ponte de Valdriz, querido Santiago, pero volvo a repetir, se tuveras 2 dedos de frente, verías o perigo que eso conleva e habrías avisado a Xunta de Galicia de que adoptar as decisións pertinentes para mellorar a seguridade nesa ponte e non vin nin un atisbo de facelo. Se pasaras 5 veces por esa ponte ou realmente houberas estado interesado que eso se arreglara cando correspondera, non virías tarde, mal e arrastro despois de que o señor alcalde fixera o que ten que facer. Porque nesto, con todo o meu respeto, Santiago, vai moi por diante, nesto estás na guardería en relación co alcalde, ven de volta de poñer riba da mesa solucións para esta cuestión. E o que non me parece de recibo é que trates de poñerlle deberes a outras administracións cando sabemos que quen ten que facer isto é a Xunta de Galicia. No 16, no 17, no 18, no 19, no 20. Efectivamente, as obras empezaron no outono. Hai que ser precisos. As máquinas da Xunta de Galicia moveron 2 terrós de terra antes das eleccións autonómicas do señor Feijóo. Eso foi o que fixeron. E daquelas a ponte estaba aí, e seguía aí, e seguirías pasando por un lado e para o outro. Bueno, pois cada un, oye, fai o que pode, non? Creo que todos que estamos aquí, pois dende a nosa humilde contribución, os ser concelleiros, pois tratamos de colaborar e de aportar o noso graniño de arena en todo isto, non? Ahora, de verdade o digo, o que non pode pretender
é que o proxecto o faga a Xunta de Galicia, que o problema o teña a Xunta de Galicia, e como ten un problema, yo solucionen os demais. Cada un que apande cas súas responsabilidades. Iso é o que pido eu. Despois, se queremos levar o terreo personal, pois evidentemente cada un é libre de facelo. Paréceme bastante, lamentable que se teña que chegar a esos extremos, pero no fondo o que digo é vai haber alternativa, desde logo que sí, porque o señor alcalde o ten definido dende fai moitísimo tempo, ten varias vías alternativas, entonces, supoño que vostedes alguén lles diría que eso estaba claro, estaba definido, e teñen que vir con esta chapuciña de última hora, metida hoxe mesmo, e no fondo que non di nada, non nos di nada que nós xa non saibamos. Así que, pouco máis que decir, que lamento bastante a súa actitude, se toda esa forza que ten para atacarme personalmente, mira, cada un fai o que pode, vive donde pode, cada un ten as súas circunstancias, yo e mis circunstancias, non? Ojalá puidera dedicarlle máis tempo do que lle dedico, pero creo que cada segundo do que puiden facer mentras son concelleiro, pois Láncara está no meu pensamento, xa yo expliquei unha vez a vostede, o señor Meilán, que lle gustaba moito meterse comigo e provocarme, que ojalá puderan, cando tuveron a oportunidade de facelo, cando estuveron no goberno, de conseguir investimentos e atraer inversión a Láncara, como sempre tratei de facer eu e vou a tratar de facer, este aquí ou non este aquí. Eso que lle quede moi claro. Entonces, si en min trata de xenerar unha opinión en Láncara acerca do que podo ser ou non ser, ou facer ou non facer, creo que se equivoca, porque non vai encontrar, nese sentido, unha persona que, como concelleiro, poña paus nas rodas a calquer tipo de inversión. Benvida sea a inversión da Xunta de Galicia, benvida sea a inversión do Estado, benvida sea a inversión da Deputación e de calquer outro que desexe investir no noso concello. Esa é a miña idea, esa é a miña filosofía de vida, son os meus principios e os que creo que comparte moita da xente, toda a xente do equipo de goberno. A partir de aí, vostedes veñan a facer espectáculo, a traer robos que a xente os saiba, que se meteu hoxe a mañá, que non aparece isto, despois dirán que non somos transparentes, díganlle iso a xente, díganlle que hoxe se deron conta que o mellor tiñan que facer isto porque veo Balseiro e alguén de comunicación da Xunta de Galicia dixen, oye, metan isto porque va a hacer Balseiro unha pregunta. Iso é o triste do tema, hasta nin o fan ben, hasta nin o fan ben. Eu creo que o que teñen que facer, isto digo totalmente serio, a marxe do que dixen antes, arreglar a ponte dunha maldita vez, porque iso é unha vergonza para os veciños de Láncara. Ni máis, ni menos. É o que teñen que facer. Despois, se queren insultarme, apando con isto, porque para iso tamén vai no carro. Entonces, moitas gracias e boas noites a todos. Santiago, te has un minuto para rematar. Non te soy, Santiago. Santiago non se oye. Santiago? Non se oye, Santiago. Santiago, non se oye, non se oye. Ahora. Ahora. Bien, dejemos de aburrir a los vecinos con estas discusiones peregrinas. Quien habla de decencia y no decencia no fui yo, empezó el señor diputado, allá él. Ya sabemos todos que cuando se hacen obras son molestas, el tema es que acaben bien. Yo cuando quiero arreglar mi casa lo tengo que sufrir, puedo pedir subvenciones a la Xunta, puedo pedir subvenciones a la Diputación, pero al final la tengo que arreglar yo. Lo que sí queremos saber es si al señor alcalde le ha pasado algún proyecto valorado, alguna memoria valorada, pues eso a la Xunta. Si no, pues no sé cómo les va a echar una mano. Y si no ha pedido ayuda a la Diputación o a la Xunta, que repito, ¿por qué no se van a pedir ayudas a otras administraciones para arreglar esos otros caminos que al final son municipales? No tienen que ver con a ponte. Es una consecuencia que al cortar a ponte la circulación tiene que ir por algún lado. Son caminos del concello.
Ya tendrían que estar algunos en buenas condiciones. Si el señor alcalde ha hecho los deberes, pues nos parece bien, pero me parece que van un poquito tarde. Santiago, vamos a ver, vou intervenir, eu vou rematar este ruego. Eu vou ser moi claro. Cada vez que lles falo as cousas claras, despois estaré nas redes sociales dicíndome o alcalde é un sinvergüenza, non ten educación, non ten cultura, non sei, isto teño visto moitas veces o meu fillo. Estou sorprendido polo que acabo de oír, moi sorprendido. E vou explicar todo o que eu feito con esta obra. Mira, esta obra xa non é de agora, esta obra xa ven do ano 2003, que xa son concejados do ano 2003. E esta obra, xa o señor Meilán, seus número 2, e a señora Raquel Arias, xa sacaron unha foto en Neira, xa a prometeron hai 10 anos. Esta obra xa ve o señor Feijóo prometelo ao campo da Feira hai 12 anos. Esta obra xa se prometeu, como dixen antes, no 2003. Esta obra xa veo hai 10 anos a maquinaria para ir por marchou a maquinaria, uns días antes das eleccións. Unhas novas eleccións. Antes de outras eleccións, marcaronse con chitos e por levantarse os chitos e non houve tal obra. Sabemos todos que vivimos en Aca. Pero vou dicir unha cousa. Eu falei co señor presidente da Diputación habrá un mes. No máis ben foi o día 13 de enero, me parece que foi. Foi o señor presidente da Diputación. Perdón, da Diputación non, da Xunta de Galicia, que xa fijo en Santiago. Foi acompañado polo doña. E lle planteou o tema de que nos facían falta cartos para dar unha alternativa. Alternativa que non temos que darnos, que ten que dar a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia. En colaboración co Concello, sí, pero ten que dar a Xunta de Galicia. Hai unha semana, e teño grabado, falei ca señora conselleira, hai unha semana, videoconferencia, e lle pedi unha axuda económica para facer esos caminos. E me quedou de responder. Hai unha semana. Hai unha semana que visitei co director de obra e co jefe de obra as alternativas, e xa me encargaron os carteles. E, por tanto, eu fixo o meu deberes pedindo que non teño que pedir que lle pedín a señora conselleira. E, aparte deso, hai cousas que, verdad, me sorprenden o que acabo de oír. Miren, houve unha nota de prensa que me deu muchísimo, que se dicía que eu non colaboraba ca Xunta de Galicia. Aquí sentado neste sillón onde estou agora, tuve unha reunión cos técnicos da Xunta de Galicia. Había uns días que salía unha nota de prensa dicindo que o alcalde non colaboraba para a inscripción dos terrenos. E voulle dicir unha cousa, a miña sorpresa foi cando chegaron aquí os técnicos da Xunta de Galicia, e aquí estaban varios veciños, aquí de Puebla San Julián, que os conocéis todos, e sacan un documento e dicen, no, é que non necesitamos terrenos, é que estes terrenos xa son nosos do ano 1990, creo que era. E digo, como? Se acaba de sacar o Partido Popular unha nota de prensa dicindo que os terrenos tiña que o alcalde non colaboraba para conseguir os terrenos. Resulta que os terrenos xa son de la Xunta de Galicia do ano, creo que eran do ano 90 ou algo así, máis ou menos. Non recordo exactamente as fechas. E ahora que veñan que o alcalde non colaborou, me parece indignante. Como me parece indignante, señor Santiago Cubillas, o que acaba de decir usted de que anda no coche. Mire, eu ando nun coche que me pagan os veciños, teño que decir a verdade. Verdad, ando nun coche. Pero eu tamén poño toda a disposición de ustedes e dos veciños das miñas cuentas, das cuentas do Concello. Usted anda nun coche que está subvencionado non o seu coche, pero o seu sueldo, tamén por os veciños de Láncara. Porque usted tamén cobra unha subvención da ADS, que tamén é dinheiro público. E usted non ten a dignidade de dicir nin o que cobra da ADS. Digo tamén, porque usted tamén cobra dinheiro de todos nós, de todos nós. Eu cobro dinheiro dos veciños de Láncara e teño que dar cuentas aos veciños de Láncara. Pero usted non dá cuentas do que cobra. E debe de facer, porque tamén é dinheiro público. Porque 54.000 euros ou 56.000 euros que cobra a ADS é dinheiro público. Entón, non quería entrar en temas personales, pero que tamén me parece increíble que os concejales do PP veñan aquí agora de santos, son os máis honrados, os máis transparentes. E lles quero recordar que se estuveron as obras que se van a facer agora, que son a carretera de Chá, a carretera de Santa María da Lama, a carretera que vai desde Mourillón ao Ramón de Láncara, a carretera, a calle que vai da estación. Ustedes estuveron. Oiga, ustedes veñen aquí, se esteñen nas obras, e depois veñen pedindo obras. Non me chames tolo, non. Me fago señor de tolo. Estou dicindo a verdade. Ustedes veñen aquí, asteñense cando vamos a facer obras, e depois critican as obras, que non se fan obras. Oiga, se todos fixéramos como ustedes non se facía nada. E o que me parece triste é que entren en temas personales. Mire, eu fixo o meu traballo, falei co presidente da Xunta de Galicia, hai un mes, falei que a conselleira hai unha semana, falei co director de obra e falei co jefe de obra. E quen ten que dar a alternativa é a Xunta. E o Concello vamos a colaborar. No que todo o que faga falta vamos a colaborar. Pero eu ten a culpa ao Concello do que non ten.
Que quede claro. Non llevo ter a culpa o Concello que non ten a culpa o Concello. O Concello non ten a culpa de que non haxa unha alternativa. Non a ten. O Concello está disposto a colaborar en todo o que faga falta. En todo o que faga falta. Pero que ten que buscar alternativas é a Xunta de Galicia. E recordo unha cousa. Cando se presentou o proxecto desta obra non lo haga nin alumbrado público. Nin alumbrado público, se recorda? Que va o señor Balseiro presentar non lo haga nin alumbrado público. Fixeron un proxecto non se recordando que había que cambiar unha línea eléctrica. Fixeron un proxecto non se recordando que había que cambiar o tema de telefónica. Oiga, isto foi un despropósito, este proxecto. Un despropósito. E resulta que a culpa do alcalde, da corporación, do equipo do goberno e da diputación. Seamos serios, señores. Ou se vota así, ou se vota non, ou non se vota. Pero votar a abstenerse, depois dicir que queren camiños, oiga, seamos serios. Miren os veciños da cara. Eu podo mirar os veciños á cara. Os comerciantes da Pueblo San Julián. O veciño de lá que pode mirar á cara. Porque cando teño que votar, voto sí porque me parece unha cousa boa. E cando é unha cousa mala, voto non e digo por qué. Ahora, non voto, absteño e depois quero facer as obras. Votamos non a un plan para o comercio, votamos non, abstenemos e depois queremos un plan para o comercio. Votamos non a cartela de Xa, a cartela de Mourillón, a cartela de Armeda Baixo, a cartela de Vigo de Gallegos. Abstenémonos e agora queremos a carretera. Oiga, a Xunta de Galicia mandamos ya máis de medio ano o proxecto da cartera que outro día saliu unha nota de prensa do PP, da cartera que vai a Cedrón a Cancela. Hai máis de medio ano que está mandado o proxecto para a Xunta de Galicia. Non tivemos resposta. E mandámoslo hai máis de medio ano o proxecto. E a de hoxe non temos resposta. Miren, os políticos hai que ter un pouco de dignidade. E cando se quere unha obra se vota sí. E cando non se quere unha obra se vota non. E cando non usas tempo, depois non me han criticado. Porque que queren? Que todos votemos, abstenemos todos. E que demos cartas así facer as obras. Eu podo mirar os veciños de Lantra a cara, con dignidade. Nada máis, pasamos ao punto siguiente. Algún rogo máis? Algún rogo? Iago ten... O noso, quería presentar un rogo que é moi sencillo, considero que é factible, que se pode facer en pouco tempo, xa que agora veñen tempos de estar moito ao aire libre, se se pode, e é que se faga o peche na esquina sureste do Parque Infantil da Pobra, que linda coa Rúa Estación, que está enfrente da oficina que abriron, que está máis ou menos ese oco que hai na sinalización informativa, que se poida pechar porque por aí xa non é que poden, é que escapan nenos, está pegado á rúa e co perigo que eso conleva. Penso que eso sería un arranxo sencillo, seguir ca continuación do peche que ten siluetas de personas de diferentes cores, continuar ata o final, porque é unha medida demandada polos usuarios do parque, consideramos que non debe ter un gran custe e o servizo que pode dar e a seguridade que pode ofrecer é importante. Porque non, a cosa, Iago, a ver, non sei se estou ben, se entendi ben. Falas do peche que está xunto ao edificio de Chorrilla, non? Eso mismo. Eu creo que vou explicar, mira, xa se intento facer unha vez, pero tiñamos as dudas, que estou falando un pouco así de, non me tomos a pedir, que aquela cera creo que hasta incluso non é do Concello, había un problema aí legal, non sei non sei explicar exactamente, non estou seguro. Pero bueno, mira, bueno, sí, tomamos nota dese ruego, tomamos nota e miramos isso. Eu sei que había algo, pero non recordo exactamente o que, non sei, non te podo dicir. Algún ruego máis? Algún ruego máis? Ruegos? Alguna pregunta? Óscar? Non te sai, Óscar, espera. Non sei, agora, é hora. Sí, sí. Sí, bueno, primeiro acabamos o meeting, bueno, temas personales, xa dixen que non, a próxima vez abandono o pleno, porque eu parece unha vergüenza aquí soltar temas da ADS, do traballo de cada un, unha auténtica vergüenza, perdón polo unha auténtica vergüenza, pero bueno, vale. En primeiro lugar, bueno, eu queria preguntar a Pablo, se pode ser, cal é o labor que desempeñan os vixiantes de camiños da Diputación. Como eles están na Diputación, se me pode explicar.
Sí, escoitasme, sí. Sí, Pablo, sí. Pois, evidentemente, velar porque informar sobre como está as estradas provinciais, non? Ahora, tamén digo que si despois de que pasa o capataz se atoran as tajeas, pois eso xa dificilmente o pode controlar. Creo que se me entende o que quero dicir. Óscar, non sei. Ahora a pregunta é para o alcalde logo. O outro día o alcalde afirmaba na prensa o problema da carretera provincial a seu paso por Santalla de Lagos era que un veciño botaba auga á carretera. Eu non sei, o alcalde duda dos traballadores da Diputación. O capataz pasa todos os días. Eu creo que unha acusación así a un veciño, eu creo que ten que rectificar. Eu parece unha auténtica vergüenza, vamos. Eu, desde logo, porque eu vexo por calquera estrada, sea pola Diputación, sea pola Xunta, os vixiantes pasan unha vez, dúas ao día. Unha vez, dúas ao día. E que non vexan esas cousas, eu creo que duda logo dos traballadores. A miña pregunta é se duda dos traballadores da Diputación. Mira, as augas teñen que ir por onde teñen que ir e as augas vanse botar por onde foron toda a vida. E as augas foron toda a vida por o prado, según me dicen a mí, os veciños do pueblo, por o prado que era do Obispado. Que unha finca que era do Obispado, que vendeu o Obispado, sabes tú perfectamente. E según dicen os veciños maiores do pueblo, as augas entraron toda a vida por a finca que era do Obispado. Toda a vida. E as augas teñen que entrar por onde teñen que entrar. Se o Partido Popular a quere cambiar de recorrido, me parece moi ben. Ahora, as augas entraron toda a vida, según dicen os veciños, que eu non conozco aquilo, pero falei que a xente maior, entraron toda a vida o prado que era do Obispado, que é do señor cura. Alguna pregunta máis? Perdón, Arturo. Sí, teño outra. Bueno, o caso é carrega, despois o resto é igual. O caso é que o ben, que sea un ben para o ayuntamiento é carrega. A outra pregunta é sobre o plan de desbroces. Hai uns días pasei por Toirán e vin que se estaba desbrozando facía pouco. Non se vai volver a desbrozar eso en todo o ano, como o ano pasado, que quedou sin tocar, sin desbrozar nada. Eu creo que eso é pan para hoxe e é fame para mañá. Cada cousa ten que ser na súa época, ben nos entendemos, os que vivimos aquí, sobre todo no campo, entendemos o que hai. Se rozas agora, dentro dos meses vas ter absolutamente o mismo. Na primavera parece que medra algo máis todo. Eu creo que a época de estrenar esa rameadora deses casi 20.000 euros está sin uso, carallo, por lo menos que se vexa algo. Agradezco moito que me fagas esa pregunta, porque outro día neste pleno o señor portavoz teu dixo, non sei onde teñen guardado aquí na estrenaron. Non se ve. Sí, escoita. Santiago, sinceramente, tes as narices de decirme que está sin estrenar cando se estrenou por Ronfe, por Oleiros, e tú a viches traballar. Que estuveche mirando como traballaba. De verdad, Santiago Covillas, de verdad te sacara de decir aquí, públicamente, que non a viches traballar, que non se estrenou, cando a viches estuveche mirando como traballaba na carretera que vai de Ronfe a Oleiros e Villabrán por aí. Non a viches, verdad? Non te cruzaches con os traballadores do Concello traballando, verdad? Non estuveche mirando, verdad? Home, non digo mal nada, non opino mal nada. Cada veciño que opino que queira. Aí está vostede. Perdona, Óscar, estou falando. O outro día afirmou aquí que non vive a traballar a máquina, que estaba sin estrenar. Estuvo mirando como traballaba na cartera que vai de Ronfa a Villabrán. No, verdad que no. Bueno, mira, se me dices eso. Arturo Sobrado, non vamos a facer debate. Mira, espera un momento, Arturo. O ano pasado tuvemos problemas co desbroce porque sabéis que se jubilou un traballador do Concello, que é a Luís da Auga. Tuvemos que cubrir o tema do Luís co Miguel, co tractorista. Ahora vamos a contratar máis xente e vamos a funcionar mellor no desbroce. Tuvemos un problema porque faltaba personal. Pero iso vai se solucionar rapidamente. Arturo, tes a palabra. Boas tardes.
Boas tardes. Mira, fai uns días, esta vai para ti, Darío, fai uns días vin publicado no Boletín Oficial da provincia que se lle pasaran á Jefatura Provincial de Tráfico as sancións nas vías urbanas temporalmente. A que se debe isto? Porque antes estas funcións levaba o alcalde, non? A de sancionar. Bueno, casi todos os concellos están pasando eso, porque non temos, digamos, personal, ni temos unha... non temos, como se dice, non temos aprobado unha ordenanza, digamos, para sancionar. Entón, tíamos unha laguna un pouco, digamos, que non estaba clara. Entón, pues mira, que eu creo que é moito mellor que se tráfico, non quer decir que vai ser peor nem mellor, simplemente encargas o tráfico da sanción. Vale. Non vai encarecer máis, nin vai encarecer menos, que decir nada. Non, xa. Pasa que antes, bueno, eu que vin aquí, non sei se na provincia de Lugo, só 3 concellos adheriron isto. Non sei cales son. Casi todos, non sei, parecíame a mí. Eu li en algún sitio. Parecíame, bueno, un pouco, pareceme así un pouco, bueno, que a xente dice que a verdade que están hostigando moito a xente os de tráfico, sinceramente digo así, non a Guardia Civil da Puebla, sino os de tráfico, que parece que están hostigando moito a xente na carretera de Baralla, etcétera, digo, pois eu non sei. Non, vamos a ver. Perdón, Sobrado, perdón, Arturo, non. Estamos confundindo as cousas. Aquí o que se transferiu a tráfico foi as sancións que fai a Guardia Civil no casco urbano, As multas que fai tráfico nun stop, que vas sin sitio, iso xa estaba, Sí. Aquí que non confundamos as cousas. Aquí o que se transferiu a tráfico foi as sancións que se fai a Guardia Civil no casco urbano. Sí, ben así, teño aquí ademais, sí. Ora, se a ti te collía tráfico, diante da tua casa sin cinturón, iso xa era cuestión de tráfico, xa non era cuestión nosa. Xa entendo, sí. A xente, non, é que me multou o tráfico, non, aquí o que se transfería o tráfico foi o que collía, digamos, a Guardia Civil o casco urbano. A ti multaba-te tráfico e xa era competencia de tráfico, e xa non tíamos as competencias de ningún. Xa. Non ten nada que ver unha cousa ca outra, son diferentes. Vale, gracias. Quería facer outra pregunta, pero este é para Begoña. Mira, aproximase a feira de ano, o día 1, estuve pensando eu que, bueno, que supoño que programareis algo e tal, pensastes que algo na xente da terceira edad, porque xa sei que estamos ca pandemia e todo, pero, bueno, hai algunha actividade para eles ou esta xente, ou vais a facer algo, non sei, se encamiñastes algo con ese tema, porque sempre se facía a festa da terceira edad polo primeiro de ano, polo primeiro de maio. Sí, hola Arturo, pois, a verdade, sí que estamos traballando nalgo para a feira, xa que se conmemoraba xunto coa feira tamén unha comida para os avós e avoas, e ademais que considero que este ano debemos facer algún detalle hacia eles para recordar esa comida de confraternidade entre todos, aínda que non podamos facer a comida, si darlles un detalle que faga que permanezca viva a esencia desa comida hasta que a podamos volver a celebrar. Co cal sí que vamos a preparar algo para mantela viva. Gracias. Unha pregunta esta para Pablo. Sí, para Pablo. Mira, é que preguntaba porque estou indo por aí que, bueno, Darío parece que con Feijóo falou e tal, o tema das oficinas municipales que se iban pasar á estación a antigua estación da Renfe. Tedes algo aí xa pensado? Hai algo máis do que non sepamos ou algo? Non sei, como tú eres o concejal de urbanismo, pois preguntábache se hai algo máis, cousa que... A ver, como ben saberás, Arturo, pois evidentemente esa é unha posibilidade que existe. O que pasa que, bueno, primeiro hai que dar os primeiros pasos para facernos con todos esos terreos que se está avanzando, pero, bueno, sabes que é unha cousa lenta e unha vez que teñamos o edificio os terreos, pois se tomarán decisións. Tamén trasladar para ali o Concello, evidentemente, é unha actuación costosa. Non nos vamos a engañar. É unha das posibles ideas que se barallan, non? Tamén se puxeron outras ribas da mesa xa fai tempo. Así que, bueno, pues sí, pero é un camiño longo, quero decir que non é unha cuestión de 2 días que se poda producir porque necesítase financiación para poder trasladar o Concello, porque se o traslada xa non é só trasladalo para ali, sino que
tamén lle tens que dar uso ás oficinas que quedan en Valeiras. Entón, sí, é unha posible utilidade, porque aparte é un edificio dotacional e se pode facer, sí. Vale, pois, moitas gracias. Nada máis. Pregunta máis? Unha pregunta? Vamos a rematar este pleno e antes de rematar quería vos dicir unha cousa. Falaste da feira de ano. Estamos traendo unha feira de ano, xa o quero adelantar, xa vou anunciar aquí. Estamos traendo a facer unha mesa coloquio, vai haber persoeiros invitados, e como dixen na prensa, intentaremos que a feira este ano, xa que a xente non pode vir á feira, que a feira se acerca ás nosas casas. Non vou dicir máis nada, simplemente que a feira se acerca ás nosas casas, aos nosos veciños. Nada máis, boas noites a todos e gracias por todo. Dou por rematado o pleno.